Oh, vamos a hacer un sketch precioso, ahora, sí. Bueno, seguro que saben que estamos moi orgullosos en Galicia porque un paisano noso está nominado ao Óscar por mellor película por Sirat, noso veciño, compañeiro Oliver Lache. Okay. E parece ser, e isto é importante, que ten posibilidades, non? Dicen os que saben desto que ten certas posibilidades de que lle den o Óscar a unha das dúas categorías que está nominada a mellor película e está nominada a mellor son. Son de... Vale. Críticos importantes como o Bollero, pois dixeron que, bueno, que estaba, que tiña asegurado. Dixo o Bollero, pero isto é como cando dicen que non van votar ao entrenador. Ao día siguiente xa votan. Pois isto é o mismo. Hai competencia, dixo Oliver Lache recientemente que os brasileños que se apoiaban moito entre eles, fixo unha especie de chiste que non se entendeu e andan o criticando. Pois que se jodan os que non entenden os chistes, que se fastidien, que lle van a facer, non lle van a facer nada. Son chistes. Son bromas. Son bromas. E entonces vamos a imaginar, porque claro, Oliver Lache dicía que os brasileños entre eles se van a apoiar moito e nos vamos a entender que os galegos tamén. En Los Ángeles, que é onde é a gala dos Óscars, hai unha amplia comunidade galega formada por dúas personas. Dous veciños da provincia de Lugo que viven nos Ángeles, non? E esa xente apoiará tamén ali nos Ángeles a Oliver Lache. E iso é o que vamos ver na seguinte sketch, na seguinte conexión, como se conectáramos nun futuro moi próximo ca gala dos Óscars no Teatro Centro. Hola, moi boas noites. Parece só de debí tirar má foto de cuando... compañeiro. Dime. Moi boas noites. Boas noites. Arrancamos a conexión xa ca gala dos Óscars. Como xa? Sí, arrancamos a conexión xa. Pero quedan 2 horas para que comece. Faltan 2 horas para que empece a gala? Sí. Pois vai rellenando. Rellena. Relleno que? Rellena. Con bechamel? No, que decir, rellena, fai tempo. Que faga tempo, eu? Claro. Coa miña facilidade de palabra. Pero nestas galas é así, xa conectan cando faltan 2 horas. A gala dura 7 horas, esta xente vai o domingo pola tarde, chega o lunes á tarde a casa. Como cando salía eu en fin de ano. Vale. Veña, conectamos en directo ca gala dos Óscar. Vamos a ver. Sí, compañeiros, como estamos? Quedan aínda 2 horas, 160 minutos, moitos segundos, todo listo, preparado para a gran gala dos Óscar, onde un galego, Oliver Lache, está nominado ao Óscar a mellor película internacional. A temperatura é normal, uns 23 grados Celsius aproximadamente. Temos a alfombra vermella preciosa, perfectamente colocada. Apostamos por unha colocación horizontal, ángulo de 90 grados, 2026 como ano de agora, se fora outro, pois sería outro. Que tal? Vale, vento de suroeste, huracanado. Yo quiero que me dejes ser tu beso para que veas que divina la pasamos. Las manitos permíteme este beso para después de que se encontramos. Buena atención. Empezan a chegar as estrelas, porque as estrelas son elas as responsables de que todo isto luzca maravilloso. Por favor, señora. Venga por aquí. Dígame, ¿Cómo está? ¿qué tal? Sí, ¿qué tal? ¿Cómo se chama vostede? ¿Cómo se chama vostede? Pelusa, ¿Cómo? pelusa. Pelusa. Bueno, imagino que... Pasa algo, pasa algo. No pasa nada. Estará feliz, ¿no? En contenta na gala dos Óscar, ¿verdad? Esta alfombra che de pelusas, la madre que me parió. Péjaselle todo. Primeira vez péjaselle. nos Óscar. Primeira vez nesta gala.
No, isto todos os anos colle pelusas, Isto porque é moi manchadiza, ao ser roja, pégaselle todo. Son moi merdentas estas alfombras. Levanta un momentiño os pés, fai favor, levántame os pés un momentiño. Aí está. Levántame outro, por favor. Aí está. Bueno, Pelusa, supoñemos... Arre, Dios, estás cheo de caspa. Espera un momento. Esto hai que lavar o pelo con sal fumán. Xixo, tu abuela, sal fumán, é bo pa caspa. Bueno, supoñemos que con moitísima ilusión de estar aquí, verdade, Pelusa? Ilusión ninguna tampouco, eu que sei, a mí non me van dar. Quero dicir, a mí no premio non me van dar, pero... Eu tampouco me sinto máis que ninguén, Eu son unha máis daqui e aquí estou. Moi ben, de que parte de California eres, Pelusa? Contanos. Eu son unha túzara dos Ancares. Túzara dos Ancares, pero bueno, xa levo 14 anos aquí en California. 14 anos. E dos Ancares, verdad? Sí, dos Ancares. señor, dos Ancares. Como Oliver Laxe, que tamén é dai, verdade? Laxe. Será Laxe. Laxe. Bueno, cal é o seu pronóstico? Contenos, Pelusa. Pedras no riñón. Dixo-me o médico outro día que bebera moita agua e dixenlle eu que beba usted a agua, beba usted. Diagnóstico non, pronóstico. Imagino que apoian o seu veciño Oliver, verdad? Home, sí, apoyámoslo a muerte. Nos con Oliver Laxe estamos a muerte, claro que sí. Bueno, imagino que estarán felices, contentos. Sí. E como está tan segura de... Bueno, non está segura, pero está segura de que vai gañar? Sí, a ver, seguro non hai nada nesta vida, non? Xa. Isto é imposible de saber. Pero bueno, hai que axudarlle un pouco, hai que axudarlle E un pouco. como está tan segura, amiga Pelusa? Outra vez? Sí. Como estou tan Sí, segura de que? de que vai gañar o Óscar. Non estou segura, estou dicindo. Estou Estoy- dicindo que seguro non hai nada na vida. Igual hai que darlle un pequeno empuxón, non? Bueno, sí, dependerá un pouco dos membros da academia, non? Isto digo Manolo, sempre. Quen Manolo? Manolo? Manolo, meu primo Manolo. Onde está Manolo? Está aí. Muy buenas, Bueno. ¿qué tal a todos? Que tal, Manolo? Aquí estamos, quedado impresionado. Me levo un bolso de Luis Porcón. Na gran gala dos Óscar, Aquí non? estamos, la gran gala, sí señor. Estábamos millón no entroido de Verín, pero aquí estamos porque temos ao veciño denominado. A Oliver, verdad? Denominado, o veciño denominado, veciño noso. Sí, Galiza calidade, verdad? Galicia calidade, puerta con puerta. Son veciños de Somos Oliver Laxe, veciños de verdad? todo, somos veciños. Nacimos xuntos ali, el a veu pa aquí antes, eu tuve que emigrar pa aquí. Eu solo que me puxo a muller os cornos 7 ou 8 veces e tuve que marchar da aldea que non podía entrar polos camiños. Sí, pero bueno, xa está. Perdonei, que eso non... É así. Eu non entraba polas corredeiras. Non tes que contar Dos eso. cornos que tiña eu, o meu fillo chamanlle Pinocho. Porque foi feito con palos distintos, non sabes, de varios palos. Pero eso pasou. Eu ahora vim para Estados Unidos e aquí trátame moi bien, aquí estou moi contento. E apoyamos a Oliver Laxe. Claro que sí. Bueno, pues pregunta obrigada, supoño. Gustoulle esa película de Oliver? A película hai que vela, Hai que vela para entendela. Home, sí. E despois de que a ves, aínda... Ahora, se na ves, sí que la entendes. Eso sí que xa lle digo, Pero- Eu fun ao videoclub, e collín a película, e aí a teño na casa, para vela. Que tal? Gustou? Ah, a Teño ver, na casa para vela, Sí. Aínda na vi, non a puiden ver. moito traballo, supoño, nestas fechas, non? No, traballo nada, non puiden ver a película, porque collina no videoclub, a película, o vídeo, pero non teño vídeo na casa. Eles non poden vela. A película teño, pero non teño. Pero para que colla película se non ten pa película? Bueno, collín a película no videoclub porque o do videoclub xa empezaba a desconfiar de mí. Porque él vía que solo collía películas que se titulaban, por ejemplo, Le dio por detrás Tomás y los demás.
Manolo, Entonces meto no medio unha de cine indie, de cine cultural, así, de vaqueros, polo medio, para que non disimulo. Sí, bueno. Ou desde que amanece apetece. bueno, É precioso. Compañeiros, sí, temos a David Bardem. Perfecto. Bueno, despídome, vale, vengo agora. Dixo David David Bardem. Bardem, debe ser o outro irmão que David Bardem, sí, sí. Mira onde vai. Mira ali, mira que ven ali Nicole Kidman. Vela a Nicole Kidman. Hai que darlle a cachucha a Nicole Kidman. Tú non dices que ibas xunta a Pilates con Nicole Kidman? Sí. Non me dixes a min que ibas a Pilates con... Oh, pero non me veo, ela, home. Deixa ir. Pero sí que te veo que mirou para ti, sí que te Non veo. me veo, Manolo, saber eu se me veo ou non veo que a vella está pitoña de todo. Non me veo. Bueno, pero non te poñes así, como dixeche que ibas a Pilates con Nicole Kidman. Vou, pero non me... Agora non me Oh, fai mira aquí. onde vai. Mira quen ven aí. Mira quen ven aí. O home de Elsa Pataki. O home de Elsa Pataki, Non é. Han Bruchenberg. Non é. É ese. A mita, sepa, non é. Hai que votar a Oliver Laxe. Hai cachucha. Sí. Cerdo de casa. Puerco de casa. Sí. Que ese non é o home da pataki. Ese é o home de Elsa Pataki, Que non David é. Hasselhoff. É o home de Elsa Pataki. Elsa Pataki a mí non me pode ver diante. No. Zumbachillo. A que? É que te subiche o asillo. A que? Home. Que me iba a zumbar? Non me pode ver ela diante, non sei por qué, pero ese non é o home, Eu digo que me pareció o home de Elsa Pataki, como lle meteu a leuja na boca, dixen, eu debe ser o home. Que E non abrazouse a ela, pensei que era o home, pero Vamos non a é. ver, levo eu aquí traballando 14 anos a ver eu se é o home da pataki ou non é. Estás obsesionado co home da Eu como pataki. iba de canchete con ela, pois dixen, será ela. Aquí tamén andan todos remixidos, En Hollywood. Isto... En Hollywood. Hoxe está con unha, mañana está ca outra, depois cásanse polo medio, eu que se cásanse Chupan cun todos can. do mismo pau. Seguido, isto... A cachucha, la cachucha. Mira Jennifer López. Es de puerco de la casa, criado en casa. Es criado en casa. Aí, Jenny. Criado en casa. Ñam, ñam, home. Ñam, ñam, at home. É Jennifer López? Jennifer López non ves? Non é. É Jennifer López, home. Non é. Mira por detrás, vela. Non é. É da mesma edad que Pili Pampín. E o outro día vin a Pili Pampín na calle. Que home. Tú canto hai que na ves? Ai, eu hai Vin a anos. Pili Pampín na calle e dixen eu, que pena me dá verte así. E dixen, me dá así como, dixen eu, en persona. Pobre, Jennifer, I am con tu comadre. Cala a boca. Pelusa. Manolo, está calao. Pelusa. Está calao, que non me falo con ela ahora. Non me dixeche a min que era dos comadres de Jennifer López. Sí, pero ahora non me Pero falo que che con ela. fixo? Coño, prestei unhas brajas fai pouco e estiroumas todas. A Joma Está moito estirou. Bueno, amigos, Quen está aí? ahora sí, Quen está aí? comeza- Eu tenía muchas novias. comeza a gran noite do cine máis estrelas aquí que no ceo. Empezamos a ver as Que no? estrelas As estrelas? que no ceo. Que no? Ceo. Lea ben. Que no, ceo. Máis estrelas que no ceo. As estrelas do celuloide. Pero era a seguinte, joder. É que será non me entrou o chiste. Ah, vale. Non me Sí. fale do celuloide. Non me fale do celuloide. A ver, por qué? Non me fale do celuloide, que eu cada vez que paso pola autopista por Pontevedra como cheira. O celuloide, iso é tremendo, Atención. Bueno, ahí está Susan. Oh! Que Temos é? aquí a Susan Hathaway. Hathaway. Unha Que é? das- A dos gatos. A ver se ven Octavio Villafala, que tamén anda cos gatos. Unha das caras máis coñecidas de Hollywood. Sí, sí. Inesquecible con Susan, tantas... Hathaway. Are you, come on. Ah, cachuchation for you. Un bolso de Luis Porcón. A usted. Hay que votar por Oliver Laxe, Acórdese. Gracias. Oliver Laxe. Por la película de Oliver Laxe. Qué bueno, qué bueno. Acórdese. Sempre Xoxa se titula a película. ¿Cómo?
Sempre xoixa a película de Oliver Laxe. No, a película de Oliver Lash é Sirat. Sirá, sirá, sirá. Sirá, sirá. Sirat. Sirá, sirá. Non digo que non, digo que non. Bueno. Ai. Tú non sabes como acaba o sketch, claro. É que estou impaciente. É que fixemos o ensaio e non lle dixemos o final a Eva Iglesias. Pero bueno, o sketch vai acabar. Como é a Iglesias e los Roy sabe. Sí, pero non me acordo tampouco. Vai sabio, sí. Pero é como se non supera. É verdad. Vamos logo. Veña. Así. Sí, o directo. sketch vai acabar, non vai quedar aquí, o sketch vai acabar. Sí. Fu. ¡Oh! Oh, A quen vin antes aquí na alfombra roja? a quen biches? Non sabe a quen vin antes. No. A Eva Iglesias. Por aquí, por a alfombra roja. A Delan Robert. A Delan Robert. E que facía aquí? Dijo, Diz que está nominada. Aquí, ó. A que? Mellor actriz sin estudiar o guión. Espera. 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 E digo eu, pero como che va a andar? Que premio é ese? Eu non sabía que había esa categoría. Dixo, como che va a andar que categoría é esa de mellor actriz sin estudiar o guión? E dixomela, no, vamos dar honorífico.